días. Bos días a todos e benvidos a este segundo días das xornadas aquí que se celebran en Cabreiros. Eu, nada, agradecer a todas as asociacións de veciños que están hoxe aquí, que prácticamente é o 75% das asociacións que hai no Concello. De 15 me parece que hai 10, me parece. Ou seja que ven sendo un éxito nesta primeira convocatoria, que se acercan aquí para contar as experiencias. Bueno, non sei quen vai ser o modelador aquí de... Explico. Vale. En resumidas cuentas, gracias a todos e benvidos. Paso a palabra aquí a Suso. Bueno, en primeiro lugar tamén, moi bons días a todas e a todos que estades hoxe aquí no segundo día das xornadas, e ademais logo explicarei un pouco de moi diferentes sitios e moi diferentes partes do mundo, ademais, que vou a explicar logo, non? E quero explicar brevemente o sentido desta xornada en concreto, non? A ver, sabedes que dentro do marco da actividade da Asociación de Veciños de Cabreiros e sobre todo no marco das xornadas interxeracionais rurais, a non nos preocupa sobre todo moitísimo intentar crear un espacio aquí para dinamizar, coñecer, difundir e revalorizar o noso patrimonio cultural e o noso traballo. E quero insistir tamén moito, sobre todo, na palabra dinamizar. É un dos sentidos fundamentais que teñen estas xornadas. En todas, hai case un ano, empezamos a pensar, oi, e por que non aproveitamos o marco das 11 xornadas interxeracionais rurais para facer un encontro do conxunto de todas as asociacións que están neste Concello, ou de case todas. Foi cando empezamos a pensar nesa idea. Porque a nós parecíanos fundamental e nuclear que se estamos falando de dinamización, de coñecer o noso entorno e, sobre todo, de emprender ideas de futuro conxuntas que parecen necesarias. O primeiro que temos que facer, ao mellor, en algún momento, é vernos as caras xuntos. Coñecernos. Eu, por exemplo, teño que dicir que un número importante das asociacións ou de presidentes ou de membros delas eu nos coñezo. Pois vamos a crear un espacio para coñecernos, para dar a entender un pouco o que estamos a facer. Aproveitaremos así un pouco tamén para difundilo, para ver incluso tamén se hai espacio, ou se consideramos oportuno, se hai un espacio tamén para emprender accións conxuntas e de traballo. Bueno, pois é un pouco o sentido deste primeiro encontro das asociacións que ten lugar hoxe aquí, e, por suposto, nace tamén co sentido de que poida continuar, que daqui poidan nacer ideas, a parte de insistir na idea que nos coñezamos e que compartamos o que temos, que eu creo que, dende logo, que non é pouco. Entón, neste proceso, eu, dende logo, agradecer a todas as asociacións que están hoxe aquí, porque dicir que para chegaremos aquí, pois, houve tamén todo un proceso. Xa houve unhas reunións previas, algunhas delas que tiveron lugar no propio Concello. Agradecer, dende logo, ao Concello, pois, por apoiar e por entender, dende o primeiro momento, o interese desta iniciativa, que estivera este primeiro encontro, e, dende logo, desexar que este encontro que poida continuar. Como pensamos a estrutura deste encontro? Bueno, pois é un pouco que responde ao sentido do programa. En primeiro lugar, nós queríamos, que nos coñezamos. Imos coñecer o que fan as asociacións dun xeito, bueno, diría medio formal, medio informal, pero que nos coñezamos. E que haxa unha presentación mínima do que están a facer, dos obxectivos que pretenden acadar, como naceron, cara onde queren ir, que é o que necesitarían ir ao mellor para ir nalgúna dirección e o que ao mellor non poden ir, que é o que botan en falta ou non, e que é tamén o que poden ofrecer, que eu creo que tamén é moitísimo o que poden ofrecer, inda que sexen asociacións de moi diferente tipo. Ben, pois imos comenzar primeiro coa presentación que temos preparada. Antes de nada, agradecer aos que confiaron que hoxe estivésemos nós aquí, porque levamos xa varios anos asistindo desde ese lado e hoxe ponemos aquí e, bueno, queremos agradecer a confianza, non? Dende a parte que nos toca, queremos facer deste primeiro encontro entre as asociacións un espazo, como dixo Suso, para que todos compartamos, para que todos aportemos e para que daqui saian novas ideas e novas formas de traballar en conxunto, non? Antes de falar de asociacións de veciños propiamente, como hoxe as coñecemos, queremos facer un repaso pola historia, polo noso pasado, para ver que é o que fixo posible que hoxe en día sexan así, que traballen desta forma e que teñan estes obxectivos, non?
Sabedes que antes a necesidade de traballar unidos os veciños uns con outros facían que se asociasen. Os obxectivos eran diferentes aos de agora, pero tamén se asociaban, non? Para traballar, para sementar, para recoller, para compartir con ese traballo outras vivencias que non eran somente traballo, non? Esta necesidade existiu dende fai moito tempo e prolongouse durante moito tempo porque o traballo era manual e os veciños tiñan que apoiarse uns aos outros. Para moitos de vós eran vivencias do pasado que o vivistedes propiamente. Para nós son máis ben recordos e ainda hoxe en día podemos ver que existen traballos que se siguen facendo de xeito comunitario, pero, bueno, cada vez sabemos que son menos, non? Como vemos dixo Laura, pois o asociacionismo naceu a partir desa necesidade de rentabilizar ese traballo que os gandeiros facían, pero non só, o sea, co paso dos anos, non só foi polo tema de traballar, tamén xurdeu unha nova entidade con afán deste asociacionismo, como foron os teleclubs. Non sei se os recordades, que se instalaban nas escolas unitarias, poñese un carteliño branco e azul na fachada, non se recordades. Bueno, pois neles os veciños e veciñas, ademais de poder ver a tele que tiñan en común, tamén contaban con unha pequena biblioteca, e pois isto fixo que as diferentes parroquias e, bueno, os concellos foran tendo unha dinamización social que foi moi importante, entendemos nós que foi moi importante como preámbulo para o que hoxe en día son as asociacións de veciños como tal. Entonces, pois, hoxe vou xa dar paso, vou presentar un pouco as que temos hoxe aquí connosco para que vexades ese gran abano de posibilidades que contamos aquí no noso concello. Vou-vos a presentar a xente que está aquí sentada e despois daremos paso a enquisa que temos preparada, non? Entón, a ver, como unha das máis antigas que nós creemos que é a máis antiga do concello, temos a Sociedade Recreativa e Cultural de Momán, que está representada por Delfín, o seu presidente. Un aplauso. Seguindo en anos a esta, temos a Asociación de Veciños de Roupar, representada por un gran exemplo para nós, como é Pepe Hermido, o seu presidente. Contamos, por outra banda, con unha de nova creación moi recente, que é a Asociación de Mulleres Rurais Saudade de Momán. Que representamos Paca e Manola. Logo contamos outra que, bueno, dunha das parroquias máis pequeniñas de Xermade, como é Mirá, a Asociación de Veciños de Xeravigo, representado por José Otero, seu presidente. Tamén temos a Asociación Sociocultural O Progreso de Lousada, representada polo seu presidente tamén Artemio García. Temos representación tamén da Asociación de Veciños de Piñeiro, Mariluz, que tamén é membro En Roupar contamos aínda con 3 entidades máis, que son a Asociación de Veciños do Campo, representada por Pepe Corral, o seu presidente. A Asociación de Veciños de San Estevo, representada por José Manuel. E a Asociación de Veciños, a Asociación de Mulleres Rurais de Roupar, representada por Laura. E por último, a que nos acolle hoxe aquí, que deu pé a este encontro, pois a Asociación de Veciños de Cabreiro, representada polo seu presidente, José Manuel García. Bueno, pois, ahora imos dar comezo á entrevista.
que de todas xa vos estou explicando da batería de todo que vos pasamos, seleccionamos algunhas para cada un de vós, e que, aínda que as preguntas están dirixidas aos membros das asociacións, se algunha persona quere intervir ou contar o que seña, pois só me ten que pedir a palabra e daremoslle a quenda. Bueno, pois imos comezar a preguntar a dúas das entidades que contan con máis anos ás súas costas, como xa dixemos, a Sociedade Recreativa e Cultural de Momán e a Asociación de Veciños de Roupar, para que Delfín e Perpermida nos conten un pouco que foi o que motivou no seu día a montar estas asociacións e estas sociedades. Sí, primeiro. Bueno, eu represento a Asociación de Momán, é Recreativa e Cultural, ten 38 anos, temos aquí, cando foi legalizada, Lugo, deuse de alta, no 87. E nada, pois foi porque en Momán había moi pouquinho sitio para celebrar as festas, e para celebrar, por exemplo, os entierros, funerales, pois non había aparcamiento. Entonces había un cura que era un pouquinho aproveitado, porque quería que polas festas cobraba ir aos toldos. Entonces, claro, a comisión de festas non lle quedaba cartas para a festa. E daquela xuntábase moita xente, había o adro era pequeniño, e non había sitio, hasta incluso se fixeran 2 anos a festa nun prado particular, entón os veciños puñáronse de acordo en compraron os terrenos que estaban ao lado da festa, e compraron os terrenos, pero isto xa antes de legalizarlo polo menos 2 anos ou así. Un dos promotores foi Serafín Martínez Fuentes, que era no Ayuntamiento, ele era, vicepresidente. Si, ele estuvo moitos anos no Ayuntamiento. Entón, ele, o panadeiro de Momán, Arsenio, xente desta maior, levaron a cabo eso. E nada, todos os veciños estuveron de acordo. Entón, fundouse a sociedade. É moi ben. A sociedade, despois foi aumentando, hasta agora, porque agora xa é o problema, que agora somos menos veciños cada vez, ese é o problema. E foi o ánimo de fundar a asociación. Deles, estamos aquí, eu tuve o honor de presidila ao principio. Está Tuki como vicepresidente, e José Corral tamén pertenecía. Éramos o Fura e varias xente por aí. No 81 estou 86. No 86 eu marchei para Vigo, por asunto do traballo, e quedou Jesús Cal López, Roibetas, quedou de presidente. Hasta 1995, que empezou José Paz Otero. Paz Otero que estuvo hasta 2003. No tempo de Paz Otero fíxose a primeira reforma da escola, que foi fundamental. Despois, uns anos que estuvo medio paralizado. Eso retomouse no 2003. Mari Carmen Pardo Hermida, como presidente e como secretario. Entón, hasta o 2006. En 2006 entrou Manuel Gato Pena, que ustedes por el Manuel de Portugal. Estuvo un ano, nada máis, que aburreuse e marchou. Entón, quedei eu desde 2007, vou eu de presidente. Os objetivos, eran mirar por o ben da parroquia, dos veciños, esos eran os objetivos. E o motivo, personalmente, polo menos, foi por unha certa inquietud social. Non foi por facernos ricos, non creo que nadie entre aquí. O número de socios, hoxe somos o 98, fomos 130 e pico, 140, 120, pero vai baixando, como a todo vai baixando. Hoxe somos 98, pero contentos.
que podemos dicir dos 90? Bueno, os socios hai unha particularidade, que prácticamente son 98 familias. Só hai unha familia onde son socios todos, que é a familia Tato. Aí son socios os irmãos, os fillos, os pais, todo o mundo é socio. No demais, normalmente, é unha sola persona socio da familia. Actividades, algo se vai facendo. Aunque moitos dicen que non facemos nada, pero algo vai facendo. Culturales, por exemplo, obradoiros de manualidades, de teatro, de charlas sobre aspectos de saúde, máis ben organizados polo Ayuntamiento, sobre o campo tamén. Falamos outra vez un pouco dos logros, pero bueno, para falar, intentouse. O coro parroquial tamén está ali, ensaiando todas as semanas, un club de internet tamén se atendeu, que se durou. Agora está aberta a escola para os menos que van coller ali o coche. Non se aprobou unha caseta que se iba a fazer, pero non se aprobou. Despois temos outras máis lúdicas, máis de festa. Fixos o 25 aniversario, moi ben. Recuperouse a festa do patrón, ou estáse procurando recuperar, que estaba abandonada. Temos a xuntanza das asociacións, dos roupareses. Non estou afeito a isto. Son como autos que dominan perfectamente. Bueno, a xuntanza dos roupareses, que primeiro facíamos a nosotros solos, que se dedicou ao maestro, a don Benito, ás maestras, despois a xente do fútbol, e hai 2 anos acordamos entre todas as asociacións xuntarnos, as 4 da parroquia, e facer a consulta en cada sitio. Primeiro fixos no campo, sorteamos, primeiro tocou no campo, este ano toca ali na tallería, e po ano Deus nos deixa ali na Casa Nova. Vale, a nosa asociación, o objetivo principal que temos, en realidade, é o acercamento vecinal, basicamente. Formouse no ano 1997, ahora mismo somos 87 socios. Aquí sí é certo que non somos 87 familias, hai familias como no noso caso somos 2 socios, bueno, un poquinho. Tamén é certo que somos unha, digamos, non somos moitos no barrio, con lo cual, pois, non está nada mal. Os obxectivos, pois, siguen sendo máis ou menos os mesmos, un pouco acercamento veciñal, e a máis incluso, pois, moito da xente, entre comillas, máis xoven, como o meu caso, entre comillas, o de xoven, pois sírvenos para vir a falar cos veciños, a seguirnos conocendo, incluso, ou tú eres o fillo de non sei quen, mira por donde, tal, canto tempo. E como conseguides esa xuntanza? Eso facemos a través, basicamente, do ben galego que son as comidas. Entonces, pois eso, a nosa actividade principal, por exemplo, o San Xoán, que vamos a celebrar agora, por exemplo, o día 20, e, bueno, basicamente, un pouco os objetivos son esos. Gracias. Nada. Tamén é con motivo do acercamento de veciños, e despois para xuntarnos para pedir melloras para a parroquia, se contamos actualmente con 83 socios. O noso objetivo agora é seguir igual, non? Os veciños, a través tamén de máis ou menos de comidas tamén é deso, de San Xoán, o Carnaval, o Magosto, as celebracións esas. E seguir traballando para a parroquia, non? Pois conseguir melloras a través deso, das asociacións, senón non se podía pedir nada. Por razón tamén para que a xente se animara un pouco, animámola unha vez ao ano que facemos a comida dos socios, e depois facemos manualidades e todo iso. Temos 99 ou 101 socios, aí andamos. Temos por unidade, por exemplo, na minha casa somos 5 e pagamos 5. Pero o tema é que nosotros temos moitas persoas maiores, e somos 43 habitantes en Mirazada máis.
Entón, a media igual andan por os 60, 70 anos. Miña idea sería que os veciños, os sábados e os domingos, foran dar unha charla ali, botar unha partidiña, ao mellor ver a televisión que temos, podemos ter, e así, pois, é a única cousa que podemos facer. Non temos máis... Foi tamén inventada tamén para que recuperar a escuela, que estaba abandonada, e agora temos un campo guapo ali, para que a xente se comunicara un poquinho unha que a outra, porque somos ten poucos, pero están todas separadas, e non nos juntamos nada máis que unha vez ao ano na comida, que socios eran os socios que invitados polos socios, nada máis. A ver se, bueno, nos aparece alguén que nos axude e que vayamos para diante. A enquedancia miña era que nos juntáramos os fin de semana, bueno, para dar unha pagafada e para dar unha partidinha, para que xa hai unha pouco máis de comunicación entre os veciños, porque temos unha media, pois, igual de 70 anos. O máis novo ten 13 anos e o máis temos unha de 100 anos. E polo resto, pois, xa, má de todo lado. É o que hai. Lousada ten unha particularidade de que en vez de unha asociación ten dúas. Quizá teña que mencionar un pouco as dúas porque, aunque son distintas, unha descansa máis ben a parte económica e na outra a parte social. Entón traigo aquí un escrito, un papelito, incluso teñen que disculparme que os lea en castellano porque o gallego non me deu tempo a aprendelo. A escribir, me refiero. A primeira é a Comunidade de Montes Vecinales de Lousada, que, como decía, que se dedica máis ben, descansa máis ben a parte económica. En Lousada existen dos asociaciones que abarcan toda a parroquia, que, aunque en muchos casos persiguen los mismos fines, son distintas por su naturaleza. La Comunidad de Montes Vecinales y la Asociación Progreso de Lousada. La Comunidad de Montes Vecinales fue creada hace 30 años, el 16 de enero de 1985, como consecuencia de la modificación de la Ley de Montes, para la administración y custodia de los montes vecinales, ya que parte de estos montes habían sido apropiados indebidamente por vecinos y cerca de la mitad por el ayuntamiento que los había consorciado con el patrimonio forestal del Estado. El derecho a participación en la comunidad es por vecindad. Aunque fue promovida por 6 vecinos, viene contando con 70 comuneros, dependiendo de las altas y bajas. En cuanto a los contenidos, fueron cambiando, ya que se vieron encomendadas a la Junta Rectora la organización, promoción y realización de muchas obras necesarias en la parroquia, así como la organización de las fiestas parroquiales y otros actos lúdicos. En cuanto a los problemas que pudieron surgir, figuraría el individualismo de las zonas rurales, el envejecimiento del vecindario y la injerencia de personas no residentes que por tener una propiedad en la parroquia o haber nacido en ella se consideraban con derecho a ser comuneros, y a diferencia de algunas personas limítrofes, y las diferencias con algunas parroquias limítrofes como consecuencia de los lindes. En cuanto a los problemas internos, aunque no son importantes, parten de personas que se dejan influenciar por ajenos e incluso por los concellos que no siempre ven bien las asociaciones en las que no participan. De momento los proyectos están cumplidos. Promovimos el repetidor de telefonía móvil y banda ancha de Internet, donde la comunidad cedió gratuitamente el terreno necesario, así como facilitó la colocación de la línea eléctrica. Colaboró tanto económicamente como cediendo terrenos a la Diputación Provincial para la instalación de un repetidor de televisión. Se instaló calefacción en las iglesias parroquiales y se pintaron de nuevo. En colaboración con la Diputación Provincial se repararon pistas y construyeron depósitos de agua. El problema de la comunidad son las leyes, tanto de la Xunta de Galicia como de Hacienda, injustas e improcedentes. En cuanto a la Asociación Sociocultural Progreso de Lousada, la Asociación Progreso de Lousada, que en su primera andadura
fue desde 1915 a 1936, logrando su mayor esplendor en la década de los años 20, con muchos actos lúdicos y en especial las fiestas del árbol, en las que se invitaba a todos los niños de las escuelas limítrofes dándoles una merienda y en las que venían a hablar del árbol profesores de Lugo y Ferrol, plasmándose en un libro los pensamientos sobre el árbol de todas las personas mayores de la parroquia. Se celebraban con frecuencia pequeñas obras de teatro y bailes de salón. Fue pionera y ejemplo de cultura en la comarca. Reinició su andadura el 8 de septiembre de 2006. Son socios todos los vecinos y mediante una cuota aquellos que hayan nacido en la parroquia y sus cónyuges, descendientes, que en la actualidad son unos 15, figuran como socios no residentes. El motivo de la creación de esta asociación, aparte de los recuerdos de la que existiera antaño, vino motivada porque la comunidad de Montes venía realizando unas actividades que eran propias de una asociación sin ánimo de lucro y para que aquellos nativos que no podían participar en la comunidad pudieran integrarse. Como partió de la comunidad, se inició con todos los vecinos de la parroquia y actualmente cuenta con 90. Las actividades, además de la organización de las fiestas patronales, celebramos San Juan, carnavales, los magostos de castañas y lo que va surgiendo. Se hacen cursos de distintas materias, tenemos reuniones, excepto en verano, todos los viernes, para cambiar impresiones, tomar unos pinchos y partidas de cartas. Los domingos a la salida de la misa, 10:30, se sirve café a todos los asistentes, acompañado por bizcochos o similar. En todas las asambleas generales se celebra una comida de hermandad. Es de destacar la satisfacción que se nota en los vecinos y vecinas que asisten a estas reuniones y la influencia que tienen en el aspecto social. En la actualidad no tenemos problemas, en todo caso la falta de gente joven. A ver, eu son da Asociación de Mulleres Rurais da Tallería de Roupar. Somos a asociación de mulleres máis vellas, máis antigua do Ayuntamiento. Esta sociedade fundouse no 94, actualmente temos unhas 60 socias máis ou menos. Estamos tamén, supoño que como a todos os demais, sufrindo o rollo de que a xente vai sendo maior e vai diminuindo o número de socios, pero a nosa inquietude fundamental é eso, incrementar a sociedade, a abrirla a campos novos. Actualmente só nos dedicamos a actividades, cursos típicos da actividade femenina, digamos, tuvemos manualidades, tuvemos cestería, tuvemos un sinfín de cursos distintos, pero eu creo que sería interesante, interesábame moito esta mudanza, por si había asociacións de diferentes tipos, de diferentes puntos da provincia, para coller ideas para medrar, quero dicir, para ter ocios a cousas novas que a mellor non se nos ocurren e que son fáciles de acceder a elas. Tenemos que decir que colaboramos tamén coa Asociación Nosa de Veciños de Roupar. A ver, a nosa asociación fundouse coa finalidade esa de agrupar mulleres, as mulleres rurais para diferentes actividades. Por que foi de mulleres? Por evidente, porque somos mulleres e porque a de veciños estaba fundada xa. Pero, eso, que nos interesa ampliar o círculo este de típicos cursitos de manualidades e de pintura, estas cousas. Temos que dicir que colaboramos con eles nas actividades no San Xoán, no agosto, no Antroido, na Festa dos Callos que se creou pensando en organizarles unha excursión, unha afroexcursión aos nenos naquela época, a Por Aventura, que si se fixo, despois quedou como actividade da Asociación de Veciños. Eles tamén hai que dicir que eles organizan a festa, que son os organizadores da festa sempre, ali da parroquia. E nosotras que estamos abertas a moitas cousas, pero que necesitamos ideas novas, que estamos abertas tamén
necesitamos cousas que chamen as socias, que nos axuden a incrementar en vez de disminuir a sociedade. Creouse por eso, porque non tiñamos sitio para aparcar os coches, xa dixen antes, entonces que facíanos falta eso, facíanos falta o terreno para ter... Claro, pero por que esa denominación? Ou mellor, se hai algún porqué, non sei. Eso foi o motivo, pero logo, ese terreno está partido en dous, entonces a mitad polas festas é aparcamiento, e a mitad fixos un palco, no palco, gracias a unhas subvencións que viñeron da Diputación, nos arreglouse, fixeron uns servicios, e arriba montamos unhas oficinas, pero o problema deso é que agora estamos sin luz. Pero bueno, facemos de día a reunión. Andarás todo pouco a pouco. E nada, ben, o sea que despois en outros anos, que eu non recordo que anos foron, pois fíxose unha asociación tamén que se chamaba, vamos a ver, de gaitas, Novas Estrelas de Momán. O fundador foi o panadeiro, que botou uns anos tamén na asociación, pero sempre non é, os cartos eran independientes dos da asociación, nunca eran os mesmos, pero representaba a asociación tamén Novas Estrelas de Momán, que botou, pois igual botou máis de 10 anos traballando, pero logo un dos últimos chavales, que era o meu, o máis novo, estaba na asociación, pero os chavales foron a menos, entonces terminou por acabarse eso. Además morreu o panadeiro, entonces acabouse as Novas Estrelas de Momán. Mira, podo facer un inciso? Mira, quero dicir que o noso local social, iba a dicir, pero se me olla. Está compartido tamén por alguén que non ten representante aquí, que é a Xóuxere. A Xóuxere ensaya no noso local social e fundouse agora mismo un grupo novo de pandereteiras que tamén ensayamos nese mismo local. Pandereteiras. Que cantan moi ben e que teñen que ver un día desto, cando ensayamos pouco a pouco. Sí, exacto. Porque, a ver, por que fundaste ahora? Pois fundamos ahora a Asociación de Mulleres Rurales Saudades de Momán, porque, pois mira, surgiron dúas veciñas que tiveron a iniciativa e nos seguimos e empezamos e estamos, que acabamos de empezar, que se constituiu o día 24 de abril, ese día éramos 27 e agora pois xa somos 56 ou 57. Entonces estamos con idea de medrar, de facer cousas para a nosa parroquia. Mira, queremos dar as gracias á presidenta, que non está aquí, que é Isabel Barrio, e á tesorera, que é Judy Gómez, e a Anabel, que é a tesorera Judy, a tesorera Anabel Díaz, e a secretaria Judy Gómez. Despois están as vocales, son Manola, Monse e Isabel Bañove, e despois a vicepresidenta, que son eu, que son Paca. E dar as gracias a elas, que nós estamos aquí en nombre delas. Para rematar ahora xa a miña quenda, que ainda falta de lado. Vamos, podo parar eu tamén. Sí. Nosotros empezamos, seríamos 78 socios ou así, e agora somos 68, ou sea que, pero non é por nada, non é porque a sociedade se vai a mal, nada deso, é porque a xente disminui e queda unha persona ou dúas nas casas, son maiores, entón non van a festas nin nada, pero bueno, facemos unhas festas, facemos un agosto, que ten aceptación, despois facemos a paella, sempre nos xuntamos, pois, 400 ou 400 e pico personas, e gracias a eso, vamos facer das festas, senón non había posibilidade, era imposible. Eu son representante da Asociación de Veciños de Piñeiro. A asociación primeiro formouse a dos montes comunales para obter uns beneficios que estaba todo a toxos, prácticamente como na maioría das parroquias.
e conseguir unha subvención da Xunta que nos fixo todo o traballo e hoxe estamos aproveitando. Despois, a base deso, constitúese a Asociación de Veciños, pois para mirar de arreglar unha escuela que tiñamos como na maioría dos sitios que non valía nin para estar nela. Hoxe faltalle moito, pero bueno, pouco a pouco. Ten luz, non chove nela, pero bueno, faltalle moitas cousas. Falta un imprescindible que é uns servicios e unha cociña. Para seguir pois, tamén a organizarnos, queríamos xuntarnos, facer cursos, facer cousas, xuntar a xente maior que somos na parroquia, que somos unha parroquia moi pequeniña, hoxe mismo, constituirmos no 95, a primeira asamblea celebrámola no 96, éramos pois 37 socios, porque poñamos socios por casa, es decir, dunha casa paga unha persona para todo. Hoxe somos 46, dicindo porque hai socios que non viven na parroquia, senón non somos nin 46 vecinos hoxe en Piñeiro. Como na maioría das aldeas, pois a xente maior vaise, vamos quedando menos, bueno, así estando con isto, pois organizanse outras cousas, eu veño aquí a moitas cousas que alá non podemos facer porque somos moi pouquiños, non hai xente nova que participe tampouco, pero bueno, hai outras asociacións que xente da Asociación de Piñeiro pois vai a outros sitios. Creo que é unha cousa moi ben organizada e moi ben feita. E gracias por invitarnos a estar aquí. Bueno, pois eu, en primeiro lugar, quería agradecer a todos estes veciños amigos e, sobre todo, pois, que están aí formando parte das distintas directivas das asociacións que se acercaran hoxe aquí a Cabreiros a este encontro, ás xornadas interxeracionais. Para nosotros, dende logo, cando plantexamos este primeiro encontro, tiñamos a idea de que isto non morrerá aquí, non vai a morrer aquí, evidentemente. Igual tamén teño que dicir que as expectativas que tiñamos, tamén o teño que dicir, porque hai que dicir o bon e malo malo, quizá ao principio eran un pouquinho maiores, non? Ben é certo que este é un xermolo, e como xermolo hai que ver. Eu entendo que nosotros temos que buscar agora un nexo común e seguir traballando nese nexo común. Eu comprométome a que despois de verán nos volvamos a xuntar e a ver como facer a maneira de poder artellar para que entre todos faguemos máis asociacionismo, que é do que se trata. Dende logo, sabemos que, aunque isto seña un xermolo, é como aquela película dos anos 70, 75, que era a soledade do corredor de fondo, non? Que sempre bota 40 km correndo, pero coa satisfacción de que ao final vai a chegar e vai a haber un fruto. Aquí é o mesmo. As asociacións funcionan así. Tens que ir presentando igual un proxecto, que ese proxecto ao principio non cala, pero tens que pensar sempre que iso vai a calar e vai a dar un resultado. Eu entendo que iso vai a pasar, pero temos que poñer todos algo da nosa parte, incluso das asociacións que non puderon estar hoxe aquí ou que non puderon vir. O que acaba de apuntar Loli é moi importante, que nosotros tamén temos que copiar uns doutros, satisfacernos, satisfacernos incluso tamén das asociacións, como nos vai a pasar dentro do momento con Iván, que está aquí, dos proxectos que poden chegar, que podamos acopiálos aquí e poñelos en práctica aquí. Esta asociación, evidentemente, pois nace hai 18 anos, por mediación tamén, todo hai que dicilo, daqui do cura, de Don Cándido Santomé. E que non foi fácil ao principio, non foi fácil. Eu me acordo que aquí nesta escola, na escola das cativas, que me chamábamos padre, porque para aí era a escola dos cativos, pois tuvéramos 3 ou 4 xuntanzas, había moita veciñanza. Iso sí foi un dos factores claves para arrancar este proxecto, porque había muchísima veciñanza, había moita veciñanza que había interés. Pero, bueno, sempre faltaba un denominador común, que era, bueno, saber quen tira do carro. Ao final, pois, bueno, nos xuntamos unha serie de persoas da directiva e tiramos para adiante. Vertebrouse en 2 sentidos, porque non tiña outros para nosotros. Éramos a directiva e tiñamos que ver así. Con críticas,
Evidentemente, calquera dos que estamos aquí, seguro que nos seus traballos dentro da asociación houve quen lle pareceu ben e houve quen realmente sempre lle puxo unha pega, porque as pegas, bueno, se a crítica é constructiva, sí, pero para poñer unha pega, pega por calquera. Pero bueno, en este caso, unha vertebración era o tema de cousas básicas para a parroquia que facían falla, como arranxar esta escola, como se foi, como era a musealización da igrexa bella, que estaba feita uns cascallos, como era a electrificación, que faltaba en moitos puntos desta parroquia, pero eran cousas materiais que realmente necesitábamos de primeira necesidade. E despois, como xa se expuxo algún día tamén nun traballo que se fixe aquí sobre as escolas solitarias, e ben, creo que se reflexa aí que a escola unitaria, cando se perde nas parroquias, pois perdese parte da súa identidade. Nosotros non queríamos, por nada do mundo, por lo menos, un tanto por cento elevado, perder esa identidade. Por eso queríamos fomentar, desde a asociación, e coa escola de punto de partida de Pica en Flandes, que sigara vendo esa cultura que todos temos, cultura patrimonial nosa, e que temos que ejercela en cada momento e dala a coñecer. Eses eran os dous obxectivos nosos desta asociación. Con proxectos, bueno, como a este, que estamos tendo aquí desde hai 11 anos, como a outros moitos que están salindo e que intentamos salir. Eso sí, teño que dicir, sempre coa axuda desas institucións que nos rodean, institucións que están por riba nosa, chámese Xunta, chámese Concello, calquera institución, chámese Diputación, sempre nosotros intentamos presentar eses proxectos e eses proxectos van a cabo. As asociacións funcionamos así, teñen que funcionar así. Tamén temos que dicir que evidentemente aquí se dibuixou un panorama que é o panorama da realidade das parroquias. Van indo a menos e non queda máis remedio. Pero eu tamén na miña vida, que agora mesmo teño 54 anos, tamén me tuven que ir reciclando, non me quedou máis remedio. E as asociacións tense que ir reciclando igual. Non queda outra. Agora mesmo Cabreiros non é o mesmo Cabreiros que hai 18 anos. Non porque agora mesmo que está aquí Fernando Fresco, que ten prácticamente un álbum fotográfico e cinematográfico desde aqueles 18 anos, e nos vexamos ali e nos rompemos a chorar, porque claro, pasaron 18 anos, estás moito máis xove. Non se trata disso. Trátase de que, bueno, a ausencia de persoas, a ausencia de veciños, de amigos, a ausencia igual de xuventude, pero recíclate. Tamén me teño que reciclar eu na miña vida por mí mismo. Entonces, bueno, eso é casi o alma mater dunha asociación que ten que estar todos os anos buscando novas alternativas. Eu creo que nosotros aquí en Xermade, dentro das asociacións, todos pelexamos polo mesmo, para potenciar o rural, para que nos sigamos vendo, para que nos sigamos sentindo e, sobre todo, para que nos sigamos ilusionando. Por eso eu creo que, pasado este verano, chegaremos a setembro, eu sí, me comprometo a que volvamos a ter unha xuntanza, igual non con público, que estamos agradecidísimos que evidentemente estiñades aquí con nós, pero para seguir artellando e buscando eses nexos comuns e eses nexos de unión. É como as neuronas, hai que buscar os axiomas que empezan a traballar. Porque se non facemos así, todo o que fixemos hoxe tería un certo valor, ten un certo valor relativo. E creo que eso non é o fin desta xuntanza. Pero, ante todo, de todos vós, e a todos os que estades aí, moitas gracias por estar hoxe. Da directiva da Asociación de Veciños de Lousada, e tamén da Comunidade de Montes, como tesorero das dúas. En primeiro lugar, felicitar aos organizadores deste evento, porque eu creo que isto é un formento moi bon de cara a un futuro, de que as asociacións todas nos reunamos aquí, intercambiemos as nosas opinións sobre a forma de funcionar, vexamos as carencias que temos, vexamos como temos que ir hacia un futuro. Eu creo que unha problemática máis importante que se comentou aquí é que, claro, que temos unha población moi envellecida no medio rural, entón nas aldeas a veces non temos xente suficiente para todo tipo de actividades. Que ocorre? Debido a eso, temos que pensar que nun futuro igual nos temos que colaborar moito unhas con outras para decir, por nesta parroquia solamente hai 5 personas para o curso, demandamos da Asociación de Veciños do Lao, de mulleres ou de tal, para que participen e puidamos desenvolver ese curso. Eu digo que, felicitar a todos, e creo que a labor das xuntas directivas
a veces é indata porque hai que traballar moito, son sin ánimo de lucro, pero é unha labor moi importante para que a xente no rural pois, se sinta identificada na súa parroquia, na súa asociación, que participen, a xente disfruta moito nas comidas, nos cursos, en todo, e por outra parte no rural é que non hai outro tipo de actividades e cousas a facer, e hai que buscar un entretenimento para toda esa xente. E, bueno, entonces, de cara a un futuro, felicitar a toda esta xente e que hai que seguir loitando e entre todos, pois, mirar de dinamizarnos e que os veciños se sintan felices coas asociacións e coa colaboración entre as asociacións. Moitas grazas.